existen muros que ocultan a vida, que silencian as loitas, que calan os recordos. Muros que, erguidos por fantasmas de invernos pasados, continúan a deitar unha sombra espesa. Muros profundos que intentan acalar as loitas. Muros que poden ser asediados pola dignidade até facelos caer. O vindeiro 8 de marzo, as traballadoras da limpeza das instalacións militares de Ferrol cumprirán 133 xornadas de folga. Unha loita realizada contra vento e maré, desafiando non só a tentativa da concesionaria Clenet para traballar en sen cobrar, senón a plena complicidade do estamento militar e do Ministerio de Defensa coas prácticas antiobreiras da empresa. Unha batalla que, a pesar das dificultades, logrou abrir unha fenda no groso muro da explotación e do patriarcado. Porén, cal foi o detonante desta folga? Que levou a estas 54 traballadoras a permanecer na loita todo este tempo desafiando galóns e gravatas? Ser muller e realizar labores de limpeza en instalacións militares nun contexto onde continúa a imperar o machismo non é sempre doado. Situacións de acoso, insinuacións e faltas de respeito que aínda gozan de certa tolerancia tras os muros dos cuartéis e contra os que non é sempre doado revoltarse. Alén diso, enfrontáronse, como no resto do sector, a situacións de precariedade determinadas por contratos a tempo parcial e baixos salarios, aos que se suman incumprimentos nos convenios ou abeiro da legislación antiobreira e da inhibición dos órganos de inspección laboral. De feito, e aínda que o primeiro conflito veu coa anterior concesionaria, Lebreros, a situación empeoraría coa chegada de Clenet. Con Lebreros tivemos problemas tamén. Nos tuvo que pagar Fogasa ao final, que non se foron sin pagarnos. E bueno, tuvemos algún retraso con unha e con outra, pero bueno, nada importante como estas dúas experiencias que tuvemos, que esta foi xa tremenda. Houve problemas desde o principio, xa, quero dicir, a cousa non empezou ben, xa faltando material, faltando a roupa de traballo e, bueno, empezando co retraso das nóminas desde o primeiro, xa. En maio de 2013, o Ministerio Español de Defensa adxudicou varios lotes da concesión de limpeza das instalacións militares a Clenet Empresarial por un valor de 12 millóns de euros, cando a empresa atentón só facturaba 3 millóns anuais. Este feito, sumado a unha oferta un 80% por baixo do prezo de licitación, sementou as primeiras sospeitas sobre a viabilidade da operación. Nada máis entrar, Clenet negas a subrogar a 4 traballadoras. Posteriormente, producense ampliacións de xornada, alén de continuos retrasos no pagamento das nóminas, o que motiva as primeiras denuncias ante inspección. Simplemente non decían vamos pagar pa semana, vamos pagar mañá, vamos pagar pasado, e así sucesivamente. En ningún momento as traballadoras nos diron ningún tipo de explicación, ninguna. Pusieronse en coñecemento de xente de arriba e mandaron escritos a Madrid, o sea, crece que todo o mundo sabía perfectamente os problemas que hubo dende o principio co retraso das nóminas. Porén, o peor estaría por chegar. En pleno outubro, e sen ter pagado a anterior nómina, a empresa pretende que se traballe sen cobrar. Nese momento, e ante a total pasividade do Ministerio, a totalidade do persoal de Ferrol plántase, convocando folga indefinida desde o 27 de outubro. Falamos e decidimos deixar de traballar e poñernos en huelga. Bueno, cando xa levábamos 2 meses sin cobrar e vamos ás vistas de cobrar non eran ningunhas con o cocal, pois decidimos xa para a ver se facíamos un pouco de presión. O 100% fomos á folga. Con grande empuxe, motivadas pola forza da razón e co apoio decidido na nosa central, comezan coas primeiras accións, encamiñadas a visibilizar o conflito a nivel social. Un reto que non resultaría doado ao tratárense de instalacións suxeitas á estrita xurisdición militar, que impediu por todos os medios que as movilizacións acadasen sequera as inmediacións do arsenal. Os primeiros días de folga foron con moito traballo, porque foron cando máis movilizacións fixemos. A verdad que moi
moi decididas a facer de todo. Sempre orientados polo noso sindicato, que foi un pilar para nosotros. Lonxe de buscar unha solución, a única preocupación do almirante centra sin impedir as protestas durante o izado diario da bandeira española nunha das portas do recinto militar. Parece que o problema non vai con el. Pois as movilizacións era vir aquí a Porta do Dique, casi todos os días ás 7 da mañá, a izada da bandeira, que era o que máis lle molestaba aos pobres, pobriños meus, non lles preocupaba que estuveramos sin cobrar, senón que pitábamos na bandeira. Bueno, nos empezábamos as movilizacións polas mañáns, bueno, comezábamos, traíamos cacerolas, traíamos silbatos para facer ruido, para que a xente soubera o que estaba pasando. En ese momento, todo o tempo estábamos facendo ruido e no momento da izada da bandeira, pois, o que sería a defensa, pois, se sentiu como que humillábamos o que sería a bandeira. De feito, tivemos un percance que nos denunciaron por faltar o respeto a España. Serían que lle pode caer de 7 a 9 meses e hasta 30.000 euros de multa. Ademais, vulnérase gravemente o dereito á folga. A Armada envía o seu persoal para sustituir as operarias. Aínda que a inspección se declare incompetente nas instalacións militares, o feito de que unha denuncia chegue a xuízo fai remitir a esquirolaxe. Enterámonos eso de que pues, a xente dentro estaba limpando, fixeron grupos de limpeza cos mariñeiros, creo, e que con persoal de defensa. Entón, bueno, pues denunciouse ese feito e creo que, bueno, algo, queremos que non todo, pero algo si se conseguiu paralizar. E o que é triste que teníamos que ir á vía judicial para que realmente defensa, que debería de cumplir esos dereitos á folga, porque o que fan é pues, vulnerar os dereitos dos traballadores e traballadoras dentro do centro, ¿no? Que consentira todo eso e que tuviéramos que ir á vía judicial para conseguirlo. Con todo, o Ministerio de Defensa erixiuse por omisión como principal responsable da grave situación a que foron abocadas as compañeiras. O gabinete de Pedro Morenés fixo ouvidos xordos durante meses ás propostas da CIGA de resgatar a concesión. Lonxe disto, chegou a se reunir en varias ocasións coa empresa, de costas ás traballadoras, prometendo datas de pagamento que nunca se respeitaron. Por parte de Defensa nada, que eles non se acolleron a nada, que culpa deles non era, e que eles non podían facer nada. Clenet, o tempo, escudabas en supostos problemas cunha entidade financiera para non realizar os pagamentos, que mesmo chegou a aplicar con discrecionalidade para tentar xerar divisións entre diferentes áreas. Por se isto fora pouco, Clenet atopa un novo aliado na Xunta de Galiza, que rebaixa unha sanción de moi grave a grave, facilitando que a empresa poida concorrer a novos procesos de contratación. Durante todo o proceso ficou patente a vontade de que a loita non se cinxise aos despachos, senón de visibilizala a pé de rúa, conseguir apoios sociais e populares, atinxindo a conciencia de que só mediante a unión se poden conquistar os nosos dereitos. É precisamente no marco dunha folga cando a clase traballadora toma conciencia do seu potencial para mudar o rumo das cousas no inevitável confronto cos intereses empresariais que son os do lucro a calquera custe. Así, a folga foi collendo cada vez maior impulso, comprendendo concentracións diarias, manifestacións na contorna do Arsenal e na cidade de Ferrol, até chegar a unha acampada reivindicativa no cantón de Molins, onde noite e día as traballadoras se ían relevando para que o conflito enquistado non ficara na irrelevancia. Fixemos a acampada aquí no cantón, en frente á Porta do Dique, que foi alrededor dun mes que estuvimos aí, que nos levou todas as navidades e todo. Todas unidas, ademais, fixemos como unha piña porque non nos conocíamos, entonces conocímonos, convivimos na caravana, convivimos nas folgas. Bueno, a ciudadanía, a ver, cando eran os cortes de tráfico a xente protestaba, pero bueno, en xeral eu creo que todo o mundo entendía polo que era e a xente estaba con nós, a xente estaba con nós. Vivímolo bastante mal, aínda que puxemos moito
moito interés, porque claro, pensamos que se iban a solucionar antes as cousas, cousa que se foi alargando moito tempo, moitísimo, non pensamos que chegara a ser así. De feito, a mí me trouxo moitos problemas de saúde. Moi dura porque, claro, hai casos moi extremos. Entonces, claro, o día a día é duro sin cobrar, tendo que vir as manifestacións, frío, auga, chuvia, sin nadie que che faga caso, máis que os sindicatos e nada máis. Quero dicir, a nivel traballadoras e a nivel unión, pois eu creo que, bueno, sacamos cousas moi boas entre todas. A nivel físico-emocional, pois fatal. Fatal, porque, bueno, é unha situación moi dura, hai casos moi extremos, entón é moito tempo, quero dicir, non hai... Ninguén ten un sueldo tan grande como para poder vivir 6 meses sin cobrar. Firmes na súa loita, levaron a súa problemática a diferentes institucións, como o Concello de Ferrol ou mesmo o Parlamento Europeu, onde interveu unha voceira do Comité de Folga para sinalar a responsabilidade do Ministerio Español de Defensa, colaborador necesario do abuso patronal. Queda demostrado que entre as políticas privatizadoras de la derecha son focos de corrupción. Avante, sin tregua, con a lucha obrera. Ao tempo, o persoal da cidade de Pontevedra realizaba tamén varias xornadas de paros e diferentes movilizacións diante das bases militares que tentou fanar a subdelegación do goberno. En todo o proceso, a organización e o apoio brindados pola nosa central foron decisivos. Os compañeros estivemos aí pois, facendo, estando con elas, apoiándoos en todo o momento. E iso pois, dá un resultado, non? E o resultado foi que todas estiveron sempre coa CIGA. O PT non lo puxo moi difícil, con moitas trabas para que a xente tamén tuvera as súas dúbidas, pero bueno, a xente continua aí con nós, creou en nós e no traballo que se fixo, e ese é o resultado que dá. Despois de case 3 meses de conflito, preparan unha manifestación en pleno Madrid para o 15 de xaneiro, co obxectivo de berrar alto e forte ás portas do Ministerio de Defensa que non están dispostas a se renderen. Alén das galegas, acudirán á cita operarias vascas organizadas no sindicato ELA, así como outras de diferentes territorios do Estado. O gabinete de Morenés, fiel á súa conduta durante todo o proceso, tentará desmobilizar a convocatoria cunha manobra apresurada que, porén, evidenciou a vitoria das traballadoras de Clenet. Un día antes da manifestación, comunica a rescisión do contrato e o inicio dun novo concurso, tentando difuminar o logro dunhas operarias que comezan a ver a luz ao final do túnel e que saben que sen a movilización nada tería sido posible. Pero bueno, en ese caso non o conseguiron e todas as traballadoras pues, asistiron a esa concentración en Madrid. Se tivo unha reunión ali con eles, donde realmente pues, bueno, que nos din que se vai a rescindir o contrato e que van a intentar xa pues, solucionar o problema. Donde a CIGA di que xa é demasiado tarde, que realmente isto xa tiña que haber sido o máis antes posible para que non repercutira nas traballadoras e traballadoras desta empresa. ¿No? De todas maneiras, sí recalcar que a empresa saiu a un concurso de acreedores donde en ese momento Defensa si xa sabía, tiña comunicado de que si había ese concurso e en ningún momento pues, nos deu información de o que estaba pasando coa empresa. A pesar do anuncio, deciden continuar a folga até o 8 de marzo. Bueno, pois xa por dignidade, porque é o único que non nos sacaron ata agora, porque cartos non nos deron en ningún momento, nin se preocuparon de que tal estábamos, nin si comíamos, nin si dormíamos, nin si nosa familia estaba ben, si precisábamos algo, nada. Entón, o único que nos mantén ca folga é a dignidade que non pensamos ir a traballar gratis. Ata o día 8, porque é o Día da Muller Traballadora, é un día bonito para que quede aí no recordo. Ainda que algunha, pois, houve veces que tiña ganas xa de tirar a toalla, pero decidimos seguir unidas e seguir mantendo a posición que tiñamos.
O sucedido en Clenet é exemplificativo tanto da natureza depredadora das contratas que se ten acentuado en época de crise, así como do papel dos gobernos como xenuínos comités de administración dos negocios da burguesía. Só así se pode entender a tolerancia plena co incumprimento ás propias leis, así como o proceso acelerado de subcontratacións e privatizacións de servizos baixo paraugas da corrupción. E a pesar dos diferentes niveis de explotación que poden existir, non se trata dunha cuestión moral. Está na xénese do propio capitalismo e fai máis necesaria que nunca a reflexión sobre a necesidade dun outro sistema ao servizo da nosa clase, que é quen xera a riqueza. Por todo isto, a loita é inevitável. Fronte Lebreros, fronte Clenet, fronte calquera administración, a nosa clase só entende a loita. Moitas veces vitoriosa, outras veces fanada, pero que a postre permite acumular a conciencia necesaria para futuras batallas, sempre co obxectivo de pôr fin a toda a explotación. Esperemos que as empresas que veñan xa estén un pouco con ollo, porque saben que non bromeamos con esto de si non pagas non traballamos. Entonces eu creo que se andarán con máis ollo as que veñen. E defensa mirará máis a quen mete, digo eu. As cousas hai que loitalas e hai que seguir por este camiño que é o da loita e que non somos criados de nadie, que non teñen por que non pagarnos por un traballo que facemos. Entonces eu creo que sí que a xente se sinte identificada con nós e que sí que van sacar valor para loitar por lo que é seu. O futuro é o vexo positivo, ¿no? Vamos a mirar o lado positivo. Eu penso que isto se lle escapou a todo o mundo das más. A empresa pois foi unha sinvergüenza. E a Marina pois lavouse un pouco as más. Mereceu a pena a loita porque creo que fixemos o que tiñamos que facer. Entonces en ese sentido creo que sí que mereceu a pena. A dignidade é moi importante e que as traballadoras de Clenet foron unhas persoas moi loitadoras e que bueno, que foi unha cousa difícil, pero moi bonito ver a unión de todas as traballadoras. Este 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, porán fin a 133 xornadas de folga, un día significativo que pon de relevo a loita específica da muller non só fronte aos intereses capitalistas, mas tamén do patriarcado. Un día no que queremos tamén lembrar a outras obreiras ferrolás que hai agora 2 séculos, en febreiro de 1810, protagonizaran un histórico motín motivado tamén pola falta de pagamentos. Daquela, centos de mulleres loitaron para rachar os muros do absolutismo, emerxendo como suxeito de emancipación tal e como agora, en pleno 2015, demostraron as compañeiras do conflito de Clenet. Neste sentido, fronte á desmemoria, faise necesaria a reivindicación e o recordo destas loitas, así como de tantas outras que desenvolve e desenvolveu a clase traballadora galega. Porque os muros poden ser asediados pola dignidade até facelos caer.